Xamón, vale, Xamón. Xamón está aí, dese que vos está aí. Que estuve falando cunha señora que era igual que a túa mãe de nova. Sí. Sí. Son parentes. É como a Paco Lodeiro, ancha. Ai. Mal educado. Pasa. Que che vai dicir eu, Maribel? Que? Estaba por aí dicindo, falando así dos matrimonios. Sí. Tú a min queresme, non? Ah. Eh? E outro? Queresme? Non andes con bromas, que é unha pregunta moi seria. Tú a min queresme, sí ou non? Te adoro. Tú vas me deixar tirar como a colilla, eh? Que non? Vas tir con Marichalar, non sei. Ai, que non. No. No, nunca. Claro. Jamás. Porque tú casaste comigo por amor, e porque eu estaba podre de cartos, Ai. Ai, É verdad. E serás. onde van eses cartos? Que tiña eu onde van? Minter máis que falas, Eu casáime contigo por amor. Claro. Cando se casou comigo era moi guapa, e mira, ahora pasoulle como a min os cartos, quedou sin eles. Ai, non me faltes, que me estás xa envenenando. No, eu sei que tú a min queresme con locura. É que... Si, non como se pode estar contigo se unha non está tola. É imposible. Bueno, é imposible. Tú tola de todo non és. Se fora tola, plantabas lume, pero tola non és. Tú non és ben da cabeza, non és ben dada. É xente que lle falta un brao. Eso debe estar subvencionado polo gobierno xa directamente. Pero que estás dicindo? Un home que leva 5 anos co mesmo pixama, que nunca se viu tal cousa. Que ademais nunca estás comigo, nunca me botas unha man. Carallo, quero que lle bote unha mão. Lo que quere veneno. Pois espera tú que che vou a botar unha mão. Non me refería a iso. Quero dicir que nunca me axudas na casa. Mas non eres nada garimoso. Sí, no! Vosotros apoyadea. Non lle poñas esa música, Pedro, se non podes chorar, cara. Bueno, Maribel, tranquila, non te poñas así tampouco. Mira, nós somos un matrimonio que nos casamos por imbéciles. E uns cásanse pola iglesia, outros polo juzgado, outros por imbéciles. Pero bueno, nós temos o máis importante. Máis importante que é? Que é o máis importante? Que? Flaca, fliqui, fliqui. Non. Ves? Non? Que che gustaba ser un pouquiño romántico? Ai. Poñe música desa que chore, home, que se fastidia. Ai. Ai, me gusta. Parece que vas parir. Ai. A ver, Maribel, a ver, vamos a ver, hombre, por favor. Pero si tú sabes que eu, oye, non serei moi cariñoso, non serei unha persona aí cariñosa, como é Boris Izaguirre, que é outro cariño xa distinto. Pero eu a ti quérote. Eu quérote a ti. Queres? Eu sí. Sí. Para. E tú a min queres? Eu amo-te. Para, canto. Todo. Canto. Como area, como mundo. Pero canto me queres. Todo. 20 euros para ir á taberna.